todos, gracias por estar hoxe aquí neste precioso día de inverno galego. Nada, estamos hoxe aquí, como tantas veces, para denunciar o mal funcionamento dos servizos sociais municipais, neste caso, no referido ao tratamento que nos están dando as persoas en relación ás axudas de emerxencia municipais. Nada, vimos a entregar colectivamente 3 escritos dirixidos ao valedor do cidadán, ao valedor do pobo e ao defensor del pueblo, para pedir amparo ante unha situación de vulneración de dereitos que vimos denunciando desde hai moitos meses, que trouxo tamén consigo moitas reunións con traballadoras sociais, co xefe de servizo de benestar social, coa xefa das traballadoras sociais, coa concelleira. Bueno, multitude de reunións, multitude de escritos presentados de denuncia pública que semella que polo momento non están a chegar ao porto que buscamos, pero en toda esa loita hoxe queremos meter os valedores para que velen polos nosos dereitos, pero sí que facemos un inciso. Onte a concelleira Xaura Belairas, a concelleira da rama de Benestar Social, nos chamou para ter unha entrevista a propósito das denuncias que estamos a facer. Basicamente dixo que se comprometía a súa concellería a cumprir algunhas das reivindicacións nas que levamos denunciando neste tempo. Básicamente que estas axudas das que falamos van poder ser solicitadas por escrito a través dun modelo normalizado que a Concellería vai facer para que a xente entregue no registro do Concello. Outro compromiso foi que a xente que se achegue as citas coa traballadora social e que soliciten estas axudas van a ter un resgardo, un papel, un resgardo no que consta que esa axuda está solicitada, tramitada. E tamén o terceiro compromiso foi que todas estas axudas, as resolucións van ser notificadas por escrito. Eso foi o que dixo onte, pero temos experiencia de sobra por esta loita e por outras que ata que as cousas non se besan non podemos cantar victoria. Entón, bueno, agardamos a que fagan o que teñen que facer, que en resumo é cumprir a legalidade e respetar os dereitos da cidadanía. Nada, seguiremos exixindo eso, que os cartos da cidade neste caso estean para as necesidades das persoas, non? Entón, imos entrar ao Concello para facer esas entregas das copias dirixidos aos valedores. Facemos como algunha outra vez, unha entrega colectiva, acompañamos aos compañeiros que fagan a entrega no registro, despois saímos, lemos o manifesto. Se o Concello nos achegara un café, algo así está estupendo, pero non sabemos, e recollemos e marchamos para casa, vale? Entón eso, entramos agora tranquilamente todos xuntos e entregamos no registro as copias, ok? Renda básica xa! Renda básica xa! Renda básica xa! Renda básica xa! Estaban todos, Coa que está a caer, achegámonos ao Concello de Vigo, desta vez con roupas e botas de auga, para denunciar públicamente a situación de indefensión na que nos atopamos a cidadanía pola falta de respostas das administracións públicas ante o crecente empobrecemento do que somos víctimas.
Como estamos cansas de repetir, Xunta e Concello non cumpren coa súa obriga de garantir unha vida digna para todas as persoas. No medio dunha realidade tan crúa como a que estamos a padecer, a ausencia de solucións reais pola súa banda resulta cruel e intolerable. Non pode ser que os presupostos para estes temas continúen a ser tan evidentemente insuficientes. Non pode ser que a concesión da Risga demore ata 8 ou 9 meses ou que a súa cuantía media sea inferior aos 400 euros por familia. Non pode ser que os criterios para as axudas de emergencia sexan tan estrictos que deixen sen nada as persoas e familias que xa pouco ou nada teñen. Non pode ser que non exista unha política real de vivenda que garanta para toda a cidadanía o dereito a ter un teito baixo que vivir. Non pode ser, finalmente, e por iso estamos aquí hoxe, que cando nos achegamos ás UTS para solicitar unha axuda de emergencia municipal non sexamos quen de conseguir algo tan básico como que nos acrediten documentalmente a tramitación ou non de dita axuda. Despois de múltiples conversas frustradas con responsables dos servicios sociais, decidimos dar un paso adiante na nosa denuncia pública. Por unha banda, entregamos e seguiremos a entregar no rexistro do Concello escritos individuais nos que cada quen se dirixe ao alcalde de Vigo, último responsable das políticas sociais municipais, informando da situación personal e exixíndolle a súa inmediata intervención para solucionar o caso exposto, así como que se establezca dunha vez por todas un protocolo que respete o procedemento administrativo legal e regulamentariamente establecido. Dito protocolo debe garantir a posibilidade de presentar por escritos nas UTS as solicitudes das AEN mediante formulario normalizado conservando unha copia selada, sen que isto supoña demora algunha na tramitación dunha axuda que, por responder a unha situación de emerxencia social, ha de ser inmediata. Por outra banda, vimos hoxe ata aquí para entregar unha queixa formal contra o Concello de Vigo, dirixida ao valedor do cidadán, o valedor do pobo e o defensor del pueblo, polo funcionamento arbitrario e injusto dos servicios sociais no tocante ás axudas de emerxencia municipais, achegándolles, ademais, copia das instancias remitidas anteriormente ao alcalde de Vigo. A estas tres institucións públicas que teñen como cometido defender os dereitos fundamentais da cidadanía, solicitámosle que interveñan no asunto co obxectivo de poñer fin a esta situación de indefensión que padecemos e de lograr que, dunha vez por todas, o Concello de Vigo respete os nosos dereitos como veciñas e veciños desta cidade. Gracias.